A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que na última actualización o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 12.119. Deles, 3.840 son da área da Coruña, 1.287 da de Lugo, 740 da de Urense, 1.211 da de Pontevedra, 2.985 da área de Vigo, 1.203 da de Santiago e 853 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos, 60 están en UCI, 264 en unidades de hospitalización e 11.795 no domicilio. Polo de agora, en Galicia hai un total de 158.011 persoas curadas, registrándose 2.529 falecementos. O número de doses de vacina contra a COVID-19 administradas é de 3.830.812.